creo que o que nos temos que preguntar é que fixemos como Europa, como España e como Galicia, desde ese momento hasta ahora para estar mellor posicionados. De repente non vamos a estar en un entorno estable, donde todo é predecible, donde non haxa ningún Trump que genere ninguna disrupción, co cual temos que aprender a vivir con eso, pero para aprender a vivir con eso temos que poñer as bases para poder ter resiliencia, poder ter... Eu coincido en que, desde o punto de vista de seguridade de suministro, probablemente estamos moito mellor posicionados que outros países europeos. Pero, desde o punto de vista do impacto no precio, sí que temos unha gran capacidade renovable, pero seguimos tendo unha gran dependencia do impacto do gas no precio final da enerxía. Como nos impacta esas tramitacións dos proxectos tan largas que se eternizan para materializar algo que todos coincidimos en que é necesario, que temos que facer, en lugar de tardar 2, 3, 4 anos, tardamos 10, 15 anos. Eu creo que iso é o que nos está enseñando un pouco Ormuz, que seguimos exactamente replicando o mesmo que pasou no ano 2022, dándolle voltas ás solucións sin efectivamente tomalas de maneira efectiva e implementalas.